Bueno, mira, isto porque é a fonte da Solleira. Por qué? Porque esta fonte, mira onde está metida. Nunca o sol aquí entrou na vida nin entra. Nace desta pena e nunca secou. Nunca acorda que secara. Nunca, non acorda ningún dos nados que morreron no Santón. Esta fonte da Solleira nunca secou. E por que lle poñan a fonte da Solleira? Porque non lle dá o sol. Está metida neste fondo, ten esta montaña encima, e sale aí nunha pena, e vai tes, e vai para o prado do Ouro. A auga é do Ouro da Veiga, esta auga, como se prada, é do Ouro da Veiga. Toda a redor é do outro, é de Jesús do Santón. Toda a redor. Era seu pai, pero seu pai morreu. Pero o prado ese, non sei, por que hipoteca foi, e viñeron a comprar os do Ouro da Veiga. E esta auga, a fonte é dele, a fonte é dese prado. Pero aquí nunca se acorda a secar. A fonte da Solleira, por isso se chaman que non é asolada, é sombriza, é solleira, por isso puñeron a fonte da Solleira, lá e tes. E botou un rijiño todo o ano, todo o ano, todo o ano, todo o ano. Non é desa pena, lá e unha avellana unha fonte por carazo bebía e o carazo estaba roto. Pois despois de ver este vídeo sobre unha recolleita a pé de campo co señor Modesto López Currás, a fonte Solleira, agora poderíamos proceder a meter ese topónimo na aplicación de Galicia Nomeada. Entón, simplemente, pois, unha vez que se ten a conta de usuario, entrar en Explora e Colabora, abrirános aí o mapa de Galicia, iremos aproximando, buscaremos o concello sobre o que queremos incluir o topónimo, neste caso o concello de Lalín. Vanos aparecer xa aí delimitadas as parroquias, entón nós simplemente pois ímonos aproximando ata atopar, neste caso pois xa a parroquia de Goiás, neste caso concreto, e aquí pois xa vamos ir situando onde está esa fonte Solleira. A fonte Solleira, aínda que é un topónimo que está asociado á parroquia de Goiás, aparece aquí situado na parroquia da Veiga, pero xa por un erro que hai no planeamento do nomenclátor, onde incluye a aldea do Santón como aldea da Veiga cando é de Goiás. Entón, aquí, procurando, nos podemos co móvil guardar a ubicación exacta onde se atopa, neste caso, pois esta fonte, e atópase aquí xustamente. Entón, simplemente sería engadir novo topónimo, iríamos aquí, pincharíamos aí sobre esa zona onde queremos metelo, aquí meteríamos o nome do topónimo, a fonte da Solleira, logo en tipoloxía pois sería como augas, na subcategoría pois sería, aquí teríamos varias opcións para poñer, en este caso pois poderíamos poñer fonte manancial, na subcategoría aquí xa non nos aparece nada, noutros tipos de topónimos se nos pode aparecer, fonética, deso encargaríanse os revisores desta aplicación, en descripción nos podemos poñer aí pois algo do que recollemos no vídeo antes grabado. Eu, para abreviar un pouquiño, xa tiña aquí posto un pequeniño texto, simplemente pois selecciono e copiámolo, volvemos de novo aquí á descripción e aí pegamos o texto. Unha vez que temos eso feito, pois xa simplemente trataríase de guardar ou enviar ou guardar como borrador. Se o guardamos como borrador, ainda poderíamos logo despois manipulalo, ainda non terían conta del os revisores, en este caso pois lle vamos dar a guardar e enviar. E aí nos quedaría xa registrado este topónimo da fonte Solleira. Aí aparecería e logo pois
unha vez feito isto, tamén poderíamos por meterlle un audio. Para meterlle o audio, simplemente vamos aquí a engadir audio da fonética, se o facemos co móvil a pé de campo, pois xa nos permitiría gravalo, senón simplemente, pois o temos descargado aquí no ordenador, e buscamos, pois aquí na carpeta onde temos o audio, aquí o temos, audio da fonte da solleira, abrímolo, simplemente, pois, xa vemos aquí que nos lo recolleu, enviamos o audio, e aí nos queda xa o audio engadido para que despois os revisores lle sexa moito máis fácil saber que tipo de fonética teñen que poñer. Aquí poderemos escoitar. A fonte da solleira. E aí o temos. Entón este sería o proceso que temos que realizar para engadir a microtoponimia. Moitas gracias.